O Parlamento de Galicia aprobaba con data do 18 de maio do 2016 un acordo maioritario desta Cámara polo que se instaba ao Goberno Central a establecer un marco de recoñecemento da singularidade para todas as flotas pesqueiras en augas internacionais. Acordo que obtuvo en aquel momento 11 votos favorables, é dicir, votou no favorablemente o Partido Socialista e o Partido Popular, un voto en contra o voto de Agui e unha abstención do Bloque Nacionalista Galego. O texto definitivo do acordo era froito dunha transacción de quen tiña a iniciativa máis unha emenda que había presentado neste caso o Grupo Socialista. E se lemos os puntos 5 e 6 de dito acordo, do acordo definitivo, observaremos que o que vostede pide hoxe, literalmente é idéntico ao que esta Cámara xa aprobou na fecha que lle digo vostede. E debolle recoñecer, ademais, sinceramente, que en todos os anos que levo no Parlamento nunca vi un caso como este. Que se houbera aprobado unha iniciativa no Parlamento de Galicia e que se traiga aos poucos meses unha iniciativa idéntica. Falo dos puntos 5 e 6 do acordo. Nunca o vin. Pero tamén é bon que un aprenda algo e, xa que estamos na última comisión desta legislatura, pois vimos algo que eu, como mínimo, anteriormente nunca o había visto neste Parlamento. Que un grupo traiga a debate un acordo idéntico ao que xa foi aprobado, pero é que ademais ese mesmo grupo votou. Que neste caso o Partido Socialista sí o votou. Bueno, xa vexo que para vostede son todas chorradas, pero que chorradas? Se lle estou dicindo a fecha e lle estou dando os puntos, cales son as chorradas? Só pode haber aquí unha chorrada, que é o propoñente que non se entera do que se aprobou neste Parlamento, nin se enterou o que aprobou. Esa é a única chorrada que pode haber, señoría. Non ten que haber outra chorrada. A única chorrada é que un grupo parlamentario que aprobou unha iniciativa fai poucos meses no Parlamento hoxe trae dous puntos que esa iniciativa son idénticos. E a única chorrada que pode haber é que o portavoz do Partido Socialista e o grupo do Partido Socialista non se enterou do que aprobou.